Os concellos do Barbanza rexeitan de xeito unánime o proxecto que a empresa Altri pretende desenvolver en Palas de Rei. Ademais de presentar alegacións, os 4 alcaldes compareceron esta mañá para explicar os motivos da súa oposición á macrocelulosa. O principal reside no impacto sobre o consumo de auga que podería ocasionar problemas de abastecemento en todos os concellos dependentes da captación do río Ulla. Os impactos que pode ter na nosa comarca son claros e evidentes. Neste intre estamos falando de que a planta de Altri podría consumir 46.000 metros cúbicos ao día de auga do río Ulla. Este consumo desmesurado, para que nos fagamos unha idea, supón máis cantidade de auga que a que consume toda a poboación da provincia de Lugo. E dende os concellos da comarca da Barbanza estamos seriamente preocupados por este alarmante consumo que pode supoñer a planta. Para nós é prioritario mellorar o estado ecolóxico do río Ulla, que nos abastece aos 4 concellos da comarca da Barbanza, a súa poboación e tamén a súa industria conserveira tan importante nesta comarca. De levarse a cabo o proxecto, suporía tamén un risco para a produción marisqueira e pesqueira da ría de Arousa, así como toda a industria relacionada co sector do mar, principais motores económicos da comarca. Temos que dicir que o sector do mar da Arousa achega o 1,33% da produción total do PIB galego, pero que ademais achega o 33% do valor engadido de todo o país. Temos o 40% das embarcacións pesqueiras de todo Galicia e preto do 70% das bateas da industria mexilloeira. Por tanto, vemos que este sector está en serio perigo con este macroproxecto da planta de Altri en Palas de Reis, pero que ademais non só o sector mexilloeiro, tamén estamos falando de que temos máis de 1.600 mariscadoras a pé, 1.500 embarcacións pesqueiras e marisqueiras, e congregamos entre o sector do mar a máis de 19.000 postos de traballo directos e outros 50.000 indirectos, que se verán afectados, evidentemente, por esta macroindustria. Por estes motivos, demandan á Xunta que reconsidere a declaración de proxecto estratéxico e dé a marcha atrás co fin de non esgotar os recursos hídricos e garantir a calidade das augas.